O corpo, para alén da súa descrición, por sobre o xesto de escrever como catarse, é en Carballo Calero corpo que desexa, corpo que libera a fabulación no poema, mais que é tamén corpo de existencia, que entre o humor e o artificio, ese atributo da seducción como mecánica de descubrimento, tal vez de desdobramento, autopreséntasenos como cronista da miña propia historia. Non podo falsificar un formoso e tráxico final con wagneriana morte no escenario. Falo dende o fascinio de Carballo Calero polo corpo feminino, do temor por sobordar o pudor branco que coa en versos como estes. Saberás entón que te amei cando xa non te ame. Mentres arda no lume teu, tereino oculto. Así, tal un Werther que se exilia da imaxe da amada, ele fica excluído. Cuidei asirte para te reter, así na túa camisa, e esgazouse cando tú, rindo, remontaste o voo. E unha vez e outra, o corpo como perda, a melancolía fronte a deusa, Isolda. Ela nunca foi túa, ela é só de si mesma.